E anécdotas destas é as que el vai despois desarrollando nas súas novelas, non? Por exemplo, temos estas acacias que hai aquí, que el no 58, cando estaban moi bellas, houve que cortalas e había que renovar. El quería que foran acacias negras o que se puxera aquí. E por qué? El contaba unha historia, dice que nun país árabe unha rapaza naceu do lume e enamorouse un árabe tamén dela, entonces sabía que si lle tocaba o lume a aquela moza íbase volver lume, por lo tanto en aquela casa non entraba, non se facía lume, a comida viña de fora feita e de noite, de inverno, para quentar a casa quentábana con odres de auga quente, hasta que el tuvo que ir viajar a Meca. Entonces para que non houbera nada, deixou unha plantada nun bosque de acacias que tiñan cerca da casa, pero nesto houve un incendio e o bosque ardeu, e cando chegou encontrouse que non había nada, hasta que buscando encontrou un retoño de acacia negro que el sabía, porque Dios é así, o Alá, el sabía que aquela era a súa muller. Entonces traspasou a súa tienda, a súa jaima para estar ali con ela, e falaba ya a acacia crecía, e dicíase, contaba Cunqueiro, que a acacia cando estaban solos tamén lle susurraban. Entonces puxéronse acacias negras despois de eso, ¿no? A fonte de 1556 oficialmente fixoa o obispo de Soto, pero iso é oficialmente. A verdade verdadeira é que antes de existir a fonte había que ir por aí arriba á fonte de Río Sisto, porque por aquí pasa un río que está todo cuberto e tapado en tubería, ahora moi moderna, non se ve, pero había un río. Entonces había aquí no Palacio Episcopal unhas rapazas que se dedicaban exclusivamente 2 veces ao día a ir buscar a auga arriba ao río de Sisto. Entonces íbase con unha sella á cabeza, con unha mão aguantando, ca outra así, moi... Bueno, pois imaginadevos unhas rapazas así, a xente, os homes, non a xente, pois miraban pa ela, e había o previsor, que se chamaba Don Bonifaz, que era moi cenoso, estaba enamorado desa rapaza. E ele non podía soportar ver a estas xentes labregos que viñan por aquí e tal, que miraran a esa rapaza, que se contoneaba e ademais a ela gustaballe que vila, non? Entonces el falou con unha tal Maruxa que decíase que iba ao monte do Monfadal aos aquelarres de bruxas que había ali, e estaba prohibido a todas as mulleres ir ali, e ali non se podía ir, pero esta señora iba, e el prometeulle un macho cabrío si conseguía que lle fixeran unha fonte aquí. Bueno, o certo é que este obispo fixo a fonte, e a ela xa non tiña que ir por aí arriba, ela baixaba aí e volvían a entrar, e non tiña que andar á vista dos rapaces por aí. Entonces el seguía costelos, el salía á porta a vela. Entonces a mellor maneira de acabar con todo eso era casarse con ele, e casouse, e dixolle que lle iba a dar de todo, e deulle un piso, puxolle un piso. Ali o tedes, aquela ventana dali, vedes como é? Esa é a ventana do piso, está pintada, non existe ventana, é pintada. A segunda? Sí. Así, a ela puxolle unha ventana que quería ventana, pero ela non podía asomarse á ventana, e así non había que nadie.
E así acabaron os celos de don Bonifacio. Por suposto, os netos de tendencia desta familia xuran que sí, esta señora tuvo moito que ver ca fonte e ca vida deles. En fin, de todas maneiras, sempre digo que hai que ter fe, Tocaba en misa, enterros e todas esas cousas. Nas misas había unha anécdota de non sei se vos acordades, curas que facían misa, celebraban misa, iban aos enterros, facían todas esas cousas, pero non confesaban. E chamábanse, despois da guerra faltaban curas e fixéronos así rapidamente, e chamábanse curas de media carreira. E había un a que eu lle axudei moitas veces á misa, chamábase don Celedonio, era tamén de media carreira. Eu non sabía, porque era un pícaro, claro, por que el non confesaba. E un día pregunteille, mentre lle estaba axudando a vestirse os hábitos para celebrar misa, dixo, señor, don Celedonio, e usted por que non confesa? Dixo, Dios di a misa enterros que confesando non se gana nada. Así foi o que me dixo ele. E este home tocaba en todos os actos da catedral e ao mesmo tempo atendía aquí a barbería. Aquí viñan canónigos e viña tamén Cunqueiro. Cunqueiro, o primeiro sitio que viña era aquí, porque era onde leía os periódicos realmente. Entonces tiña unha serie de personajes por aí a que antes leía o periódico, pero que non o leía, inventaba según o que eles querían, pero a formación viña a facer arte, ¿no? O Cunqueiro facía a letra, o Pallarego facía a música de moitas cousas dos mallos, por exemplo, que eran moi famosos aquí en Mondoñedo, das charangas de carnaval, bueno, de todas esas historias. E hai unha moi curiosa que teño por aquí un músico mindoniense que está en eso. Entre os dous íbanse aquí ao bosque de Silva a escoitar o canto do merlo e do xílgalo, e levaban o diapasón para poder plasmar nun pentagrama o sonido ou a música do canto deses dous páxaros. No libro biográfico de aquí do Pallarego, de Manuel Ledo, a súa filla, revolvendo por ali, encontrou e isto é o canto do xílgalo e do merlo, que noso querido amigo Chao está tratando de recompoñer. Existe o documento, está él, además firmado, o sea, con letra del o canto dos páxaros. E de todo isto salía aquí. Eu viña por aquí, era un neno, pero meu pai era músico, eu sabía música, entonces aquí sempre había música. Eso a min encantábame. Pero eu non viña solo pola música, eu viña porque era un espectáculo, por exemplo, velo xugar as damas. Pegadinho aquí había unha mesa, Álvaro poñíase sentado co tableiro posto e o outro cortando o pelo aquí, mate, pero como fixeche? Mate, xa está. Era así, e ganáballe sempre. E aquelas partidas a min volvíanme, además era un juego que non conocía, eu era un crío, e aquelo entusiasmábame, non? E todo eso ocurría por aquí. Despois, bueno, xa veremos máis adiante continuando con isto o que facían, pero sempre andaban xuntos
no sentido de que el poñía letra e os outros poñía música. El poñía música. E agora vamos ver a casa onde naceu. Aí, sobre a fonte, hai dúas ideas de Álvaro. Dice que os canos, porque había 4, os canos, a auga dos canos da Fonte Vella foron os que me acunaron a mí, porque el vivía, ou naceu, e viviu aí. E outra das cousas das que fala é nas feiras de San Lucas, que sempre recordará o olor a erva seca, porque aquí era onde se poñían o mercado de erva seca, ¿no? Entonces falaba de que lle recordaba moito unha historia da menta dos cátaros, que eran criadores ou cultivadores de menta e que tiñan unha especialidade que era a menta sudada, moi interesante, moi importante para cuidar, bueno, para calmar dolores, para non ter reuma. E como era esa menta sudada? Pois cosechaban a folla da menta, metían en unhas odres grandes e metían unha muller desnuda dentro, amarraban ben e daban calor para que sudara, mentras non caía auga así da señora no saco. Entonces aquela erva, aquela menta ben sudada, era a que se vendía despois nos mercados en Estambul e por aí para cuidar. El decía de que este olor da erva seca tiña que ser máis importante aínda que a menta sudada. Os 5 irmãos Cunqueiro os 2 irmáns maiores morreron enseguida, ademais no mismo ano, no 33 me parece que foron, morreron os 2. Esta casa no 31, no 41 morreu o padre. Total que enseguida a irmá marchouse para aquela casa e quedou isto prácticamente vacío e vendeuse a unha familia que se chamaba As do Pernas, que aínda son os herederos hoxe en día. Esa familia ten familia no Barco de Valdeorras actualmente e 2 irmás son as propietarias de isto, pero non chegan a un acordo porque o Ayuntamiento si quería comprar para ter isto como museo de Cunqueiro, ¿no? E daqui parte o invento máis geográficamente falando máis importante sacouse da manga. A súa mai era de Río Torto, dun puebliño de Río Torto, e el iba a cabalo moitas veces alá e fala da fraga de Esmelle de Merlín e familia, e tiña que cruzar a fraga el, daquelas zonas, a daqueles sitios, a daqueles andares é de onde saca esa novela, e saca o invento das terras de Miranda. Non hai ningún sitio que se chame Terras de Miranda. Hai o arciprestazgo de Miranda do obispado, pero que está moito máis ao norte, máis hacia Asturias, que non, se acaso algunha parroquia será caerá dentro do arciprestazgo de Miranda. Hai moita xente agora que dice sí, das terras de Miranda, incluso catálogos, publicidade, explicación sobre as terras de Miranda. Non existe tales terras de Miranda. Agora, por eso vos decía eu que moitos dos inventos e das historias que el conta cada día estánse tornando máis realidade que nada, ¿no? E isto é o que vamos ver por aquí. Continuamos.